Hermanos Sánchez Pontenova SL, tractores para todas las necesidades, compactos, seguros, potentes, económicos, trituradora Sego. Hermanos Sánchez, ofrecemos calidade e servizo. Durante a tarde deste venres, Tele20 tivo o privilexio de mergullarse no traballo que conleva a fabricación dunha barca. Neste caso, trátase do encargo que o Museo de Arxeriz lle fixo a Ibarra, carpinteiro experimentado con decenas de anos dando vida ao patrimonio cultural da zona. A barca servirá para que os que o desexen disfruten da Ribeira Sacra desde unha nova perspectiva. O encargo da barca vai ser dedicado ao lecer. Parece que vai a estar no lugar de Belesar, no Río Miño, e parece que vai estar dedicada a quen queira pasar un rato lecer navegando por ali, se lle vai a prestar, supoño, aos visitantes do Museo de Arxeriz. Ibarra explicounos a complexidade que supón a construcción dunha barca como esta. Cada barca ten a súa cousa, que ás veces moi brutas ou ás veces moi sinxelas, todo ten o seu truco e está feito así por algo, non está feito de calquer maneira. A verdad que, anda que a apariencia sea bruta e sinxela, teñen a tecnoloxía, por decirlo así, non? E entonces, hai que coñecela e hai que saber por que se fai así, coñecer os seus fins para respetalos e que sigan cumprindo a función que se fixeron. No caso particular desta embarcación, o mestre detallounos as súas fases de construción ao longo dunha semana de traballo. O principal é conquerir unha madeira que estea seca para que non merme, e despois que sea axitada para o seu labor, non sea moi ancha, para que poda doblar ben, se poda facer a forma da barca, non teña nudos principal, para que logo non colla agua, non teña problemas. Despois hai pezas como, por exemplo, os domos, que son os que lle dan a forma pola parte de abaixo, xa se serran, hai que buscar o pau da mesma forma para non cortarlle a veta, senón logo abrirían. Non ten tampouco moita ciencia, xuntalo ben, preparalo ben é o principal. E logo fai falta moito cariño, entendo, non? Sí, eu creo que o principal, se fala de moitas cosas de facelas con cariño mesmo na cociña, non, pero isto anda que seña máis bruto que a cociña, si necesita cariño. A verdad que si faz unha carpintería rápida ou non sei como dicilo, un pouco cuidadosa, non ganas para tapar buratos, logo vais entrar agua por outros lados. Entón, quere que pases, repases, mimes e remimes cada peza varias veces antes de deixala por feita. Ora, o que nos quedaría sería poñer as pezas onde van ir os remos, tantear máis ou menos a longitude dos remos e colocar as pezas. Logo hai un ferro que o atravesa desde o fondo, atravesaría desde o fondo hasta cima, onde iría o pasante dos remos, non? Neste caso, podríamos dicir que a podríamos dar como rematada. Que pasa? Que esta barca, falamos do tramo medio do río Miño, daqui da altura de Chantada, no tempo da vendima levaban un andamio que chamaban pouso, non? Que era para pousar os cestos no tempo da vendima e poderlos cargar na barca máis facilmente. Entón, a pousa tamén a temos, se a feita quedaría facerlle as entalas da pousa e prácticamente quedaría listo. A barca permitirá o transporte dunhas 10 persoas. Esta embarcación ten 3 metros por uns 70 de ancho. Podeche levar 1.200 kilos tranquilamente, en persoas sería un golpazo, pero non sería viable. Pero cómodamente sentados, eu creo que casi 10 persoas, sí, porque resta bastante na dianteira, o tema dos remos cruzados, o cal impide que dun cuarto da parte da barca hacia o remeiro poda ir máis xente, ainda que si pode levar 2 remeiros. Este artesán carpinteiro chantadino, que traballa meramente por vocación, está moi implicado na recuperación do patrimonio histórico da comarca. Sí, esa é a aposta que fixen. Houve un momento da miña vida que teña un bon traballo, un bon salario e unha estabilidade,
casi que é o soño de calquera persoa, non? Perdón. Pero sempre tiñas aquel oco, aquel baleiro de que non estabas a facer, parecía que te pasaban uns anos e non estabas a facer o que tal. E, bueno, chegou un momento que de mudar, apostei por isto, era unha cousa que tiña desde pequeno, e estou moi contento. E a historia, pois é eso, non facer unha carpintería en sí, como podía facer calquer carpinteiro de mobles ou de casas, senón unha recuperación patrimonial, non? Tanto de barcas, hórreos, carros, etc. Entonces, pois sí, creo que é máis reconfortante cando acabas de traballar ver que fixeche algo en pro tamén do patrimonio, non solamente fixeche cartos, non?